fin, ¿eh? Por fin chegades. Vaya horas. O resto das irmás xa se tivo que retirar. Ai, miñas pobres. É iso que romperon a súa clausura pa poder ver o corpus do noso chegar ao pé do convento. Disculpe, vostede é unha freira clarisa, supoño. Doña Sancha de Ans, a abadesa do convento.